o can rin, que tanto sabe rezar en latín como calcetar un calcetín, castigou ao lobo Crispín a lamber unha ovella para salvar a súa orella. Carlos Casares naceu na Limia e era escritor pero non actor. Era moi bo escritor, entre todos o mellor. Era político e moi falador, para min o mellor. Cando lin o can rin e o lobo Crispín, encantoume o que lin. Se lerades o Galo de Antioquía, encheríadevos de alegría. Son tan bonitos os libros de Carlos Casares que os len en todos os lugares. E como xa vistes, Carlos Casares era o mellor que eu tocando tambor. A pataca da Limia é rica e moi gordiña. Ten enrugas e algunhas verrugas, pero a pesar do seu aspecto desperfecto está para chuparse os dedos. Un día foi a América un home chamado Cristóbal Colón, que molaba mogollón. Colleuna e levouna ao seu carón. A pataca asustada e toda desesperada chegou a Galiza, a unha vila moi fermosa chamada Cinzo de Liño. Os animais todos tiñan envidia dela, porque viña moreniña e tiña unha cita coa Santa Mariña, a raíña da nosa vila. Cra, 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 así falan as ras. Cra, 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 sen descanso e o compás. Na Limia, as ras cantan e cantan, e pola noite, sen parar, falan e falan. Na Limia, as ras contan historias, do galo, da lagoa e de antigas memorias. Cando as ras dormir queren, os nenúfares van, e para escapar, saltan e saltan sen cesar. Carlos Casares era un bo escritor que escribía libros para nenos e para xente maior. Naceu no meu pobo, en Xinzo de Limia, e morreu en Vigo con moita periña. Ves aquela estrela? Velaí está Carlos Casares e Maisela, e ti dirás, quen é ela? Pois é a súa amiga, a galiña azul. Carlos Casares, cando escribeches o conto do Galo de Antioquía, pensastes na miña cría. Ela puxose tan contenta como se fora unha princesa de felicidade enchenta. Carlos Casares deixou contos para que todos os nenos do mundo poidan ler e aprezalos. Carlos Casares en Lamas naceu, onde os seus primeiros pasos deu. Na escola aprendeu a ler e tamén a libros facer. A galiña azul está re loca, non di cacaracá, sino cocoroco. A galiña azul pon ovos de cores. Ai, galiñita de Carlos Casares, de onde venes tú? Xogan cos nenos no prado, cando fai moita calor. Andan de lado a lado, brincando con moito fervor. Sol, solciño, quéntame un pouquiño. Anda o lolo en bicicleta, aínda que eu non o vin, escondido entre os valados porque o seu chifre sentín. Anda o lolo moi contento, subido na bicicleta, escondido no garaxe para que o seu pai non o vexa. Quixera ser como o lolo e ter unha bicicleta, de día andaría o sol pola lagoa de Antela. Meu amigo fálame, faime rir, lévame a castelos encantados de onde non quero sair. Cántame fermosas cancións, imos xuntos de vacacións, infórmame das novas, aconséllame, dime moitas cousas boas, fazme compañía antes de dormir e de noite nos meus soños podes entrar ou sair. Antela se chamaba a nosa lagoa. O seu espazo xente non moi boa cobizaba. A súa auga era a vida. Todo lle daba comarca.
mas a xente avariciosa quixo por a súa pegada. Desapareceu o que ali había. Iso non era preciso. Perdemos un paraíso. Nos días do verán, un rapaz a carón da limia está. A brisa do río, o revoloteo das aves, o canto do cuco, fan que esta vida non a poida olvidar. A Lagoa da Antela, na limia famosa é o escritor Carlos Casares, a quen se lle quere ben. Un escritor moi famoso, escribiu uns contos moi fermosos. A Galiña Azul, o Galo de Antioquía son algúns contos con moita fantasía. Carlos Casares, canto disfrutamos cos teus personaxes. Con 4 niños viñeches, de Ourense para Xinzo de Limia. Os nomes das árbores aprendiches, e os paxariños non esqueciches. Con o vento ferido, Carlos, de Xinzo de Limia vecino, deches a coñecer co teu primeiro libro. Carlos Casares Mouriño, xa fai logo para o 9 de marzo 10 anos que nos deixaches, pero nós recordámosche con moito agarimo polas obras que nos deixaches. O coitado xa morreu, pouco tempo disfrutamos, pero moito traballou e libros e contos fermosos nos deixou. Son alegres e divertidos, para entre nós compartimos. Carlos Casares, fillo ilustre da Limia, autor de contos, ensaios e novelas. Coa Galiña Azul fixeches a ledicia de nenos e nenas. Por iso che dedicamos unha praza e un cole na vila. A nosa pantalla que bonita é, se non te disfrazas, a te coller. Os outros disfraces ben bonitos son, pero como a pantalla non hai comparación. Que terá a nosa pantalla? Que terá ese ruxir? Penso que é un sentimento que só os de Xinzo poden sentir. A xente que ven de fora non se sinte forasteira. Andamos todos de troula ata que aguanten as pernas. Hai ras ben fermosas no río de Xinzo, saltando e cantando polos nenúfares. Saltan moi alto, aínda que son moi pequenas e ben divertidas. Saltan polos nenúfares, cantan cruá cruá e xogan sorrindo durante o fermoso día. Xogan saltando, xogan sorrindo, son divertidas e ben pequeniñas. Pasan o día cantando, pasan o día saltando, pasan o día xogando e pasan a noite soñando. Era unha galiña azul, máis bonita que o tul, e tiña unha cresta máis vermella que as tellas dun tellado recén arreglado. En Xinzo de Limia naceu e para maiores e pequenos escribiu a galiña azul, o can rin, o lobo crispín, vento ferido, sol de verán e moitísimos máis. Carlos Casares foi escritor, docente, político e editor. Naceu en Xinzo de Limia e foi membro da Real Academia. Viviu en Vigo e deuse a coñecer co libro Vento ferido. Escribiu o can rin e o lobo crispín e traduciu varias obras ata o fin. O Galo de Antioquía tamén pertence á súa biografía. Carlos Casares, un importante escritor que surcaba os mares da fantasía e ilusión. As ras de Xinzo, moi saltarinas son, xogan no río Limia sin ton nin son, saltan de nenúfar en nenúfar, sempre sen parar, e a primeira que a auga caia é a que perderá, aínda que o río sucio está. A isoeras dalles igual, saltan sen parar e las só queren xogar.
Había unha cidade fermosa e maxestuosa, Antioquía, pero un día quedou asolagada. Que mágoa! Desapareceron aves e apareceron peixes, desapareceron bosques e apareceron algas. Así quedou esta fermosa cidade, a que chamamos Antioquía. Nos días do verán, un rapaz recorrendo a Limia está. Robles, chopos e carballos fan que as súas raíces non as poida olvidar. Carlos Casares, por que nos deixaches? Eres un bo escritor e tamén un bo editor. Tes uns libros que son moi lindos, que os domingos leía sobre todo o Galo de Antioquía, Os escuros soños de Clio, é o preferido do meu tío. O sol do verán gustalle moito ao meu irmán. Os habitantes de Xinzo de Limia cantan e bailan no carnaval. Visitan a nosa lagoa de Antela, que é unha paisaxe natural. O pequeno e valente Canrín falaba en latín e o grande e temible lobo Crispín era un pillín. Que bonitas son as flores que se crían neste campo, campos que viron medrar ao noso Carlos Casares. Que horta tan bonita, que limoeiro tan enorme, coas 5 laranxas máis grandes do mundo. Que ricas, que gustosas, comerei máis todas.